Ola amigos de En Xogo, son Iván Ares e, bueno, aquí estamos facendo a cuarentena na casa, rodeado dos meus e nada, o noso deporte tampouco é un deporte que exixa estar ao 100% físicamente, co cal, pois, nada, con manterse comendo ben e facendo algunha que outra cousa, pois vamos ir tirando. E nada, aproveitamos para ver cámaras interiores de rallies que nos esperan este ano, para ir un pouco coñecendo os tramos e todo eso, pasando un pouco o tempo desa maneira e nada, convido a que vos tamén quededes na casa e intentar levar o mellor posible todo isto. E nada, cuidadevos moito e que pronto pase todo este problema e podamos disfrutar outra vez todos dos nosos deportes favoritos. Un saúdo.